A Mancomunidade do Salnés non abandona o seu esforzo por promocionar o seu atractivo turístico. O ente comarcal presentou un novo vídeo elaborado por esta casa dirixido a amosar o turismo de vivencias á xuventude e ás familias. En torno á familia, en torno á xuventud, sobre todo, que ven a buscar novas experiencias, e hacia esas novas experiencias está enfocada este vídeo, hacia o turismo activo, hacia a persona que ven aquí e que tipo de deporte, que tipo de actividade podo facer aquí, e a verdade é que os nosos recursos invitan a que se poiden facer múltiples actividades aquí. Dende gozar das actividades náuticas pasando polo sendeirismo, as experiencias a pé de mar ou as enolóxicas, son algunhas das propostas que a Mancomunidade lanza a este novo público. Tenemos de todo y cada vez hay que ampliar más la oferta turística, que cada vez tiene más peso, y esa es la parte importante en el PIB de la comarca. Y eso es muy importante. Estamos convirtiéndonos en una comarca, no como otras que viven el 90%, pero bueno. O vídeo difundirase polas diferentes canles da Mancomunidade, que tamén o presentará nas feiras e actividades nas que participe. Ademais, traducirase a seis idiomas, entre eles o chinés. Esta última aposta do ente comarcal está a dar os primeiros resultados e xa hai un turoperador do xigante asiático interesado en comercializar o Salnés como produto. Volarían ao Porto, los traen por Portugal y ya nos han confirmado que les ha gustado muchísimo esta comarca y que este va a ser un punto de estancia importante. El gasto medio de los clientes de esta agencia es 5.000 euros persona solo la estancia, más en torno a unos 2.000 euros persona en compras, más los vuelos. Tamén no mes de xullo está previsto que visite a comarca unha delegación de turoperadores e empresarios chineses para coñecer sobre o terreo a ampla oferta do Salnés.